Poñemos agora ao descuberto algúns dos agochos máis surrealistas dos narcos. Van ver que a súa creatividade non ten límites segundo a droga que queiran mover e o destino da mercadoría. Como exemplo, o caso dun motorista o que detiveron recentemente en Caldas con cocaína oculta nos xenitais. Camuflada en froita, en aceite de coco ou en cargamentos de sal, a inventiva dos narcos non ten límite. Dentro de troncos, dentro de caixas de froita, das formas máis inverosímiles ou máis difíciles para nós, pois mezclado con outras sustancias. Dende mezclar a cocaína, sobre todo a pasta de cocaína, mezclala en cerámica, con combustibles, con gasoil, calquera outra forma de ocultación que dificulta a actuación policial. É como un escape room. Os equipos de loita contra os narcos teñen pistas e séguenas. A cuestión e a dificultade do noso traballo é dar con esa forma de ocultación, porque se a cocaína ben camuflada nuns troncos, nun envío de madeira desde un país de Sudamérica, pois a dificultade está precisamente en saber que estaba aí dentro, non? Tiran de escáner en portos ou aeroportos ou de cans os fils compañeiros, pero as posibilidades son tan grandes. Buscan esas formas de ocultación, algunhas moi difíciles de detectar, incluso cos cans, non? O exemplo que poñía do gasoil, por exemplo, precisamente o obxectivo é dificultar a acción do can, non? Porque o gasoil ten un olor moi fuerte, unhas características que dificultan o traballo do can, non? Para cantidades máis pequenas usan coches. Un vehículo, un turismo, un camión, ten moitos ocos, moitos espacios nos que se pode esconder unha cantidade importante xa de droga, non? A veces temos que desmontar vehículos enteiros. E corpos. Por fora, A roupa que é o máis sinxelo, camuflada en pelucas, en escaiolas, simulando unha fractura. e por dentro. O máis habitual, o normalmente, nos orificios corporais. É habitual, por exemplo, nos centros penitenciarios, pois que as visitas oculten as drogas pois na vaxina das mulleres ou no ano. Estas son imaxes dunha nena de tan só 12 anos a que pretendían usar de mula. Escrúpulos cero. Tiña o estómago cheo de bolas de cocaína, co risco que supón. Esa persona en orixe traga pois esas 90, 100, incluso 150 bolas de cocaína envoltas en preservativos para pasar os filtros policiais e cando chegan aquí pois extraen esas bolas. O motorista de Caldas levaba a coca pegada nos xenitais, delatanse eles mesmos. Nos manexamos varios indicios, é dicir, posibles antecedentes, moitas veces pola súa propia actitude, é dicir, nerviosismo. Xo dixera Einstein, a imaxinación é máis importante que o coñecemento. A dos narcos é infinita.